Señoras e señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Estadesme vendo a cara, pero tedesme que ver o pantalón de hoxe, de verdade. O sea, o do pantalón, mira o pantalón de Nadal, Que vos parece? É precioso, que sí? Porque empeza o Nadal, sí, hai que ir xa facendo cousiñas de Nadal, sí. Tedes que seguir nas redes sociais, @Voltas co Prato, e temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, e que hoxe cociñan dúas persoas que poderían ser ir máis, pero non o son. Que pasen, por favor, Lucía e Begoña Vázquez, as dúas Vázquez! A máis, poderían ser ir máis porque as dúas usan lentes, as dúas veñen de negro, as dúas teñen uns mandís preciosos, as dúas teñen ollos claros, pero non sodes ir máis, No. E as dúas son cociñeiras. Sí. Súper cociñeiras, diría eu. Que maravilla. Como estás, Lucía? Moi ben. Benvida, outra vez. Moitas gracias. Outra vez aquí. Bueno. Bueno, e Begoña, como está? Moi ben, estou de maravilla. Estás ben? Estou de maravilla, non me ves? Que rico estaba o choripán onte, Home, xa. O bolo preñado. Estaba riquísimo. Levei un, verdad, para a casa. Sí, no, foi o ladrón do choripán. Fun eu. Para o resto do equipo que roubou o bolo preñado fun eu, vale? Marchaba sin él, nin tupper, nin nada. Escapou por aí adiante e dixen, madre mía, onde irá este? Foi así, foi así. Bueno, señoras e señores, imos cociñar a ver que nos trae o noso queridísimo Rafael de Narón. Hola, son Rafael, son de Narón. Vamos dicir como fai o arroz con leite. Solo me gusta comer. Bótalle un pocillo de arroz, 3 de agua, e cando se vai evaporando a agua, bótalle o leite que necesita. Así cocendo unha hora e listo. E bótalle unha ramiña de canela tamén. Está moi rico. A ver se me dades unha idea mellor, si con eso xa funciona. E saludamos a todos os de Narón que está a aprender a facer arroz. E nada máis. Arroz con leche, el arroz con leche, arroz con leche. Un aplauso, vamos aí. Ai, que rico, Encántanos o arroz con leite, a verdade é que sí. Pero hai que saber facelo, Hai moitas receitas, o arroz con leite é algo moi particular. Voulle preguntar a Lucía que é o que vas facer ti. Un arroz con leite tradicional, o máis clásico que hai. Cocido en leite dende o inicio e dese de estar mirando pa el unha tarde de inverno facer un arroz con leite con calmiña para toda a familia. Maravilloso. Encantoume o que acaba de decir porque ven a un programa de televisión para poñer o arroz a cocer e mirar pa cociña de Begoña. Pa ti. Moi ben, moi ben. Como tens que mirar, Lucía? Gústame porque me gusta moito o arroz con leite e a mellor forma de facelo eu creo que é a tradicional, non? Así que imos ter a tradicional e imos ter a de Begoña que me dá a min... A ver, eu vou partir dun arroz con leite tradicional de todo. Vas partir. Vou partir En de aí. inicio, en esencia. En inicio, en esencia, parto de aí. Vale. E pois vou facer con el un falso turrón. Un falso turrón de arroz con leite. Vas facer un- En vez de compralo, pódelo facer. Vale, espera, estou me emocionando. Porque resulta... Chega a Navidad. Chega o Nadal e imos ter o arroz con leite tradicional e o falso turrón De arroz con leite. Que ben pinta o programa. Pois, señores, cociñamos arroz con leite e falso turrón. Marchamos con Lucía Vázquez. Imos alá, veña. Por favor. Arroz con leite, Vamos alá, vamos comezar. A ver, que é importante no arroz con leite? Eu sempre digo que é importante, se estivese aquí a nosa deusa das tortas, que é Merchi, diría que hai que aromatizar todo. Hai que aromatizar todo para Vale. que dar sabor. Vale. Pero eu xa vou empezar xa co truco. Perfecto. Co truco que para min é o máis importante, para que non queden grumos e quede así homoxéneo pero cremosiño, que é partir todos os ingredientes de frío. Non quentar primeiro o leite e despois botalo o arroz, non. Imos botar en frío o leite, un litriño de leite. Xa coces o arroz en leite. Exactamente. Hai métodos máis modernos, máis rápidos, que o primeiro cocen o arroz en auga, pero nós hoxe imos facer o de toda a vida, o do picadillo. Vale. O de sempre. O de estar unha hora e media... Botamos o arroz Vale. e o leite en frío. E botamos, e como non, os aromatizantes, que o arroz con leite, como ben se sabe, é unha receita que se fai no mundo inteiro, podeslle botar un millón de cousas. É que hai xente que lle bota cousas moi diversas. Claro, unha laranxa ben lavadiña, ben sequiña, Ajá. así, dous cortes, Se ti varlle botar, entendo, laranxa e limón, non? da pel, un limón, igualmente. Hola. Que guai. Moi ben. Claro, ten que ser, se podes evitar o maior posible que caia o blanco, porque sempre dá máis amargor. Dalle un amargor, non, o Exacto. branco. É o mellor do mellor do mellor.
a canela. Ti fixeches arroz con leite algunha vez? A máquina. A máquina... Coméchelo, non? No, a máquina, a termo, botarlle e salche feito, É unha maravilla. Xa é un invento para a xente como... Eso non é o mesmo. Eso non é o mesmo, é certo que non é o mesmo. E todos os xeitos que nos chame a xente da casa. 664-483-419. Queremos saber se sodes tradicionais e con que aromatizades vos o arroz con leite. E máis, se nos queredes mandar as vosas receitas de arroz con leite, aquí estamos nós, os de A Voltas co Prato, para recibilas. Recordade, como sempre, que temos 100 euriños en xogo, 50 dunha vez e 50 doutra. No A Voltas co Prato a Televisión de Galicia, Lucía. Vou facer tamén unha tartaletiña, para emplatar. Máis cousas. Máis cousas. A ver, é un complemento, porque isto podese comer directamente coa cuchara, pero xa se queremos quedar aí de top na Vas casa, facer unha... facemos unha tartaletiña moi sinxela cunha masa quebrada que se fai moi fácil, e xa o emplatamos na tartaleta e así xa se come todo. Che que ves subindo a aposta, non para vencer a Begoña Vázquez, túa falsa irmá. Sempre perdo a ver se hoxe me toca a sorte. A ver, bueno, non queremos ter problemas de herencia despois, Nin unha herdanza aquí que non se rompan familias ficticias neste programa. É unha pasada do limón e o da laranxa, porque xa na máis botarlle aí a monda, xa ule. Xa resende. Xa ule. Sí. É increíble, é increíble. Ahora aquí removendo, é moi importante ir removendo cada pouco para que non se pegue. Isto é o obvio de toda a vida da paciencia, non? Que traballo, Mira, seguramente eres máis útil se quedas aquí a remover así. Que traballo, Que traballo. Vou na deixar ela, máis ben quedar eu marcho con Begoña. Veña, deixamos aquí a Lucía e imos con Begoña. A ver, Begoña. Mima, como cheira a chocolate aquí. Vou cambiar a pota. Que maravilla. Gusta o chocolate a ti? Sí, encántame. Pareceme raro. Bueno, vamos a recordar a xente que aquí a nosa queridísima Begoña vai facer false to wrong. Sí. Xa, ten aí o arroz Mira, con leite. temos xa arroz con cocido. leite aromatizado cun pouquiño de laranxa, Sí. un pouquiño de vainilla. En este caso, eu voulle engadir para... Se ti non lle botaches limón. No, non lle botei limón. Porque voulle engadir leite condensada, un chisquiño de sal, Mima. ao final de todo, cando xa está rematado. E o que fago é o azucre ou os edulcorantes que vayamos usar Sí. ao final de todo. Vale. Se lle botas o azucre un pouco ao principio, pues normalmente suelese che pegar. Vale, entonces, siempre lle boto ao final. Ahora voulle engadir un pouquiño de aroma de vainilla, que pode ser en vaina, neste caso, pois ya desde o principio, pero eu vou non usar así. Vale, ti vas facer un false to wrong. Sí, E vexo que aquí tes 7.000 millóns de toneladas de chocolate branco porque leva chocolate. e 7.000 millóns de toneladas de chocolate Porque se negro. vou enseñar un truco moi guai, xa verás que chulo queda. Sí. Sí. Home, vou ten que estar. E de Nadal espero que sexe. Vou vai estar, joder. A ver, a Vou tua arroz con receita é leite. un pouco trampa. Por qué? Porque a dela é todo tradicional, todo perfecto tal, e ti, para mascarar se se sale mal o arroz, botarlle chocolate. A mí o arroz non me sale mal, cañas. Bueno. Xa cho digo eu. Bueno. Pero bueno, quería ver o teu, aunque fora de máquina. No, o meu... Fíome máis dun que leve tapa. O meu directamente Mira. non sale. Por eso. Mira, leite Leite condensado. Eu condensado. neste caso vou edulcorar con leite condensado. Poderíamos usar, neste caso, stevia, se queremos, para a xente que ao mellor ten diabetes ou así. Por mira, é unha maneira de edulcorar que así pouco poden comer. Vale. Mira, estás botando un pouco de auga, nin te das conta. Eu non, porque ese é Jesús, o teu sí. traballo, Begoña. Jesusiño, como está. É que me marea Mira, o que ven, o que ule. para que nos espese, vale, nos faga unha base un poquinho máis sólida, o que vamos a engadir é leite en pó. A ver, estamos espesando arroz con leite. Sí, vamos a espesar un poquinho o arroz con leite para facer o turrón, para que nos quede así duriño. Vale. Aí. Leite en pó, Leite en Sabes pó. que me encantaba o leite en pó. Tamén, non che gusta agora, seguro que che gusta. É, a agora dos tamén. nenos, sí, É, a dos se o nenos. tomo agora, Tamén che seguro que me gusta. gustaría, sí. Acórdate cando eras pequeno. No, de feito, vas a moitas veces a hotéis que che poñen aí o cafeciño danche o leite en pó, ¿Sí? así para botar. Sí. Mira, ahora, temos que cociñar así un pouquiño para que se envolva todos os ingredientes. Bueno, o dos chocolates, de verdad que impresiona Claro. o que recende, Wow. A ver, agora lévanse moito turróns, hai dous, o blando e o duro. Sí. É sempre de base de almendra. Isto é un falso turrón porque ao final hai moitos turróns Sí. que agora a día de hoxe se lle chaman así, pero son de chocolate. Sí, claro. Chocolate con todo. Ahora hai de todo. De todo, De de todo. absolutamente. Pero Entonces- insistimos en que eso é un falso turrón. Sí. Turrón só é Só- brando e duro. E de Exacto. amêndoas. É de amêndoas sempre. Claro. Mira, xa está. Vale, que che E agora o que queda? vamos facer é irnos por moldes. A ver, quero ver os moldes.
Moldes non había moitos. Entón, Vamos ver os moldes, non había fixádemos. moitos e fixen algo de máis. Pois Sí. mira, teño tres destes. Para, que tiña, non te movas. Non te movas, ou arriba ou abaixo, pero a xente ten que velos na Tres casa. moldes. Tres Azul, moldes. verde e naranxa. Moi ben, E fixádemos, depois, unha tapa dunha lata de galletas. Non había Das máis. galletas danesas, non? Das galletas Das de danesas. toda a vida, vale. Todo moi case. Desto temos todos en casa. Vale. Entón, que vas a agora o facer? que facemos é así. Vámoslo botar. Ala, E o que queremos é que se nos quede duro. Como se queda duro? arrefriando, non? Arrefriando e sobre todo no conxelador, que é onde máis duro se che vai poñer. Falso turrón de arroz con leite. Agora temos que conxelar, porque este vai ser o noso recheo o central. No Claro. centro vai nos aparecer o arroz con leite. Entendo que por fora vas botar o chocolate, non? Por fora vamos a engadir o chocolate, sí. Guau. Agora, témolo así. Miren, demos sobre Aí un pouco. entra. Aí. Ala. Guau. Espera. Antes de que metes isto na neveira, creo que ten que vir o noso convidado. Moi ben. Pero por que faz saltar todo? Porque para que me salgan as burbujas. Que pase, por favor. Rafael de Narón, un aplauso para él. Benvido, Rafael. Benvido. Arrímate aquí, por favor, arrímate aquí. Porque creo que Begoña ten ideas de arroz con leite. Sí. De arroz con leite ten algunha que outra idea. Contalle, Begoña. Bueno, estou facendo un falso turrón de arroz con leite. O primeiro que fixen foi arroz con leite. Tradicional e normal. Entón, Mira agora que moldes máis bonitos, puxeno nunhos moldes. A ver se me compras un. Puxeno nunhos moldes. Malo será. E agora o que vou facer é poñerlle fil e metelo ao conxelador. Poñerlle fil. Mira, sí. Fixeches? Filmar. Filmar con fil de cociña. Vale, perfecto. Así, poñémoslle así. Porque, bueno, sempre que metemos cousas no conxelador é moi bo sempre protexelos. Pois se nos volcan, ou para que non coñan olores tamén. Vale. No conxelador pode levar a mellor máis ou menos unhas 3 horas, 4, para que se nos quede ben duriño, para depois que se nos desmolde ben. Entón, agora o único que precisas é maxia televisiva. Sí, non? necesito a túa maxia. Vale, perfecto. Pois deixamos a Begoña aquí filmando. Vou no meter no conxelador xa. Vai no meter no conxelador durante 3 horas ficticias e máxicas do Voltas co Prato e nós imos con Lucía. Veña, Rafael, arrímate aí a Lucía que che conte porque ela sí que está facendo un arroz con leite tradicional. Como que ti querías. Tradicional de todo. É un arroz con leite, un pouquiño de canela, de unha toda a mondiña vida. de limón, unha mondiña de laranxa, e agora sabemos que xa leva aquí un rato chof, xa colleu un pouco de consistencia, boa pinta. xa creo que estamos no punto de incorporarlle o azúcar. Vale. Mais ou menos canto en tempo real, canto tempo teria que pasar, hai que botarlle ollo, non? Eu diría que 50 minutiños, 50 unha hora minutiños. posiblemente. Este é un arroz redondo, é moi importante que antes non o dixen, que ten que ser un arroz redondo, porque absorbe mellor e vai Se quedar colles un despois máis alongado, cremoso. Non, Vale. Vaporizado xa para arroz con leite non é nada recomendable. Un arroz redondo, neste caso é un bomba, pero vale calquera redondo. Vale. Bueno, tamén tens que ter en conta que ela aromatizou con laranxa, limón e canela, pero ela non. Ela só con laranxa. É un pouquiño de azúcar, o azúcar vai ao gusto, eu non son de botarlle moito azúcar. Porque incluso despois, se alguén na casa ten un soplete, pode facerlle unha Oh, que capiña rico. caramelizada por Como a riba. da crema catalá, non? Así por Exacto. riba. Ai, que ben. Ou botarlle unha canela extra, que a mí gustame moito, entón, non moito azúcar. Rafael, ti eres de botarlle azúcar ou non? Sí, Sí. un poquillo, sí. Gustache doce. Justamente, sí. Vale, pues entonces cárgalle, Lucía, sin problema ningún. Son las pellas. No, pero... Tira aí o que queires, Lucía, que Rafael permite. E agora voume poñer xa Coas tartaletas. coas tartaletas, coa masa quebrada. Que é unha masiña moi básica, moi sencilliña, moita xente merca no súper. Esta masa chamase quebrada porque ten que quedar crujiente. Sí. E o truco desto é poñer a fariña coa manteiga e os elementos secos. Veamos, un pouquiño de azúcar glas, neste caso, Ajá. un pouquiño. E un pouquiño de sal, sempre unha pizquiña de sal, inda que sexa a 12. E agora mesturar coas semas dos dedos, intentando que a grasa da manteiga impermeabilice a fariña, porque a fariña, despois, co ovo, cos líquidos, o gluten actívase, e cando queda a masa elástica. Entón... Espera, Rafael, que ben fala, No, fala que se estou escoitando tamén todo... Eu estou, vamos, estou alucinando. Rafael, tenche que preguntar cal das dúas che pinta mellor das dúas receitas. Pois vai haber que probar, porque as dúas teñen boa pinta, É o que pasa normalmente neste Cañota, programa. revolveme aí, que non se me Ai, queime que se aí. lle pega, que se lle pega.
Espero que non se pegue. De todos os xeitos, Rafael, vouche pedir que vayas á zona dos sufridores, àquela cadeira, e despois chámote, vale? Ok. Un aplauso para Rafael, que está connosco no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Ai, queres que chova? Ah, vale. Aí. Ai, Aí o tes. ui, estaba un pouco no límite xa, Estaba un Lucía? pouco no límite, Estaba un pouco Nah, nervioso. salváchelo. Esa masa vai á neveira ou...? Esta masa ahora vai querer, vamos a botar ovo Ajá. e vai querer un pouquiño de neveira. Hai que traballala o menos posible, só que nos quede unha masiña que se poida moldear Ajá. e vai á neveira. Bueno, estou me poñendo aquí. Canto falta tempo, máis ou menos? Media horiña, unha hora na neveira. Media horilla. Bueno, outra muller que nos pide máxe televisiva, así que, mentras tanto, vamos de contar cousiñas de Galicia, vale? Deixamos aquí a Lucía. A ver se non se che queima, Lucía. No, malo será. Malo será. Bueno, poucos doces son tan populares e queridos como o arroz con leite. E será por iso que case todos temos unha receita. Iso sí, non hai unha igual que a outra. No básico estamos todos de acordo. Arroz sempre leva e tamén leite. Algo doce e aromas, pero xa logo empezan as diferenzas. En Italia e España, por exemplo, case sempre aromatizamos con laranxa ou limón. Pero en Alemanha, sei que leva mazás. E na France, caramelo. E se aquí botamos canela, nos países nórdicos encántalles con vainilla. Haberá que probalo, E ollo, que ademais agora sabemos que con noso arroz con leite favorito tamén podemos facer tortas, pastéis ou mesmo falso turrón. Animádevos a probar as nosas propostas e xa nos contaredes, como sempre estarán en donde? En @voltascoprato. Begoña, que faz? Mira o chocolate que ben derretidinho está. Xa lle paguei, Mira. Hola. Mira como escribe. O do chocolate é unha pasada, porque... Unha pasada. Parece como que lle costa arrancar a derreterse, pero unha vez que arranca, Xa está. verdad, derrétese Sí. completamente. E hai que ter moito cuidado para que conserve o brillo, tampouco pasalo de temperatura. Ai, sí. O mellor é sempre deixar unhas peciñas sin sin derreter. derreter e irlo metendo. Non teño nin idea disso. Sobre todo cando facemos... Mira, atende, Galicia. Mira que chocolate. Mira que chocolate. Aí ahora xa está retirado Do lume. Do lume, sí. Chocolate negro e chocolate branco para ese falso turrón que está facendo a nosa queridísima Begoña Vázquez. Veña, pome un pavo para abrir a nevera. Aí temos o pavo. Aí está. Queres abrir? Veña, abre o congelador. Xa está. Ala, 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 ala. Ahora Que pasada. xa temos isto. Isto leva unhas 4 horiñas de congelador. Antes dixeches 3. 3-4 horas, depende do molde. É da neveira. É da neveira. Se neveira é cutre. Mira, o molde hasta encolleu o outro. O molde grande perdeu un pouco de tamaño. de grande. Pero non pasa nada. Non pasa nada. O sea, 3-4 horiñas. 3-4 horiñas. Estes son máis fáciles de desmoldar. Claro, porque son os que son como Sí. de E gomiña, senón este non? dámoslle un poquinho de calor e xa sale. Recordemos, falso arroz con leite de Begoña Vázquez e temos o arroz con leite tradicional e tartaleta de Lucía Vázquez. Ahora vámoslo intentar clavar aquí, Porque non entendo porque eso. vamos a desmoldar e vámoslo pasar por un baño de chocolate. Ah. Ala. Hai que facer un pouco de presión, ca brocheta, Pero sen partir, non? sen partila, claro. Ostras. Forza necesaria. E agora o que facemos é... Despaciño, despaciño, atención ao truco, despaciño, que se vexa, tate Que quietiña, hai que tate facer? quietiña. Que hai que facer para que o turrón quede no medio? O noso recheo quede no medio, que me equivoquei. Vale. Con noso... Bañalo completamente. Entonces, por eso é importante sumerxilo. Vámoslo sumerxir. Vale. 1, 2, 3. Sumerxi. Aí. Ves? Hola, eso é, o sea, Ahora, hai no que tapar ben, porque nós non queremos que nos salga o noso recheo. ese arroz ten que estar Entón, gozando ahora- agora, Oh. Ten que... Hai que deixar que se pique pingue un pouquiño, tanto por un Hola. lado como por outro, para que non teña tampouco tanto exceso. Hola, que pasada. Ollo o Ves? falso turrón, a ver que lle parece a xente da casa. Eu Mira, realmente ves como estou queda? impresionado, Vámoslo baixando así. Ostras. Que Aí. maravilla. E agora tens que deixar que solidifique, non? Claro, ao estar conxelado Vai ser rápido. xa ten unha capiña feita, No momento que Sí. que toca, que toca o contacta. chocolate, xa está. E agora vámoslo Hola. clavar neste invento que armei. Bueno. Fixadevos que invento montou, a muller tamén, Vai pingar un pouco. Claro, vai pingando un pouco, pero non hai problema, non Hola, pasa que nada. pasada. Podes facer un de chocolate branco? No, Non? no, Ah, bueno. non Vale. se pode. Non se pode porque non teño o suficiente. Ah, vale. Podíame falta 2 tabletas máis. Bueno, pues É para nada. adornar o blanco. Pues Mira, nada. ai, Hola. mira, o blanco é pesto. O blanco é para botar por riba. Mira, é pesto. A ver. O blanco Mira, xa que está facemos con solidificando él, moitísimo. xa está, e sí, xa sí. Xa se ve que está moi O que sólido. facemos co blanco é pintar. Ah, vale. Vámoslo pintando, así. Tampouco fai falta que lle botes todo. Boteille demasiado.
Bueno, nunca lle queda mal. Hola. Un pouquiño. Bueno, para os fans do chocolate como a min, as fans teñen que estar alucinando con isto, Este solidifica moito antes co que é o chocolate negro. Bueno, recordemos ya a xente da casa que é un falso turrón. Non é un turrón ao uso, non? Por decirlo No, así. pero queda riquísimo. Pero ten que Moito estar mellor co que compramos, 100 veces. Bueno, pues marchamos con Lucía Vázquez mentras tanto, a ver que está facendo a nosa cociñeira de hoxe. Ai, esa masiña. A ver, aquí xa temos... Isto xa está para reposar, Sí, bueno, traballo, esforzo que fixeches aquí. Vamos. Está para reposar. Mira a textura xa, Boa, a min é que me A ver, encanta isto. xa se pode comer así, se alguén lle gusta quente, pero... Se che gusta isto é unha pasada, E aquí temos a masiña que fixemos. Tiña que ter reposado, estaría un poquinho máis dura, pero neste caso non reposou na neveira, está un poquinho máis blandiña. Recórdame un momentiño con que aromatizaches isto. Con laranxa, con limón e con canela. Pois pregunta de concurso, que mondas lle bota Lucía ao seu arroz con leite? As mondas de que eran? Laranxa e limón. Aí está, 664-483-419, chamade, temos 50 euriños en xogo. Que mondas lle bota Lucía ao seu arroz con leite? Laranxa e limón. Pois ben, xa sabe a mecánica do programa. A ver, contame logo como é o das tartaletas, porque Isto vai ir ao forno agora. Temos a masiña, botou na nevera un ratiño. Vale. E agora, para metela no forno, como imos meter en vacío, para enchela despois, para emplatado, imos facer... Unha trampa. Unha trampa, un clásico. Cun papel de forno, eu fagolle así para que se amolde mellor agora aquí. Senón o típico que as esquinas non sei que nunca quede redondiño. Botámoslle os típicos garabanzos que sempre se botan para as tartaletas. A xente que sigue este programa xa sabe este truco, porque xa o fixemos algunha que outra vez. Claro, isto é un clásico. E recordemos ya a xente que eses garabanzos non se poden utilizar para cociñar despois. Non, despois non. Pero para iso sí, é máis veces. Pero, exacto, gardas nun botiño para outra. E Imos ao agora, forno. Imos ao forno. Canto tempo? Pois 180, isto é unha cuestión, os tempos con esta masa van depender. Neste caso, como imos sacar de aquí, esa vai ir directa para comer hasta que este douradiña. Vale. A 180, 15 minutos seguramente xa este. Ímonos fixando na masa, entón, Sí. non? Vente. Vamos repartir cartiños, parece ben. Perfecto. Atención, porque imos ao Bierzo e creo que ali tamén gusta o arroz. Esperanza, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bien, muchas gracias. A ver, entendo que a vos tamén vos gusta moito o arroz, non? Muchísimo, sí, está muy buena. E o arroz con leite tamén? El arroz con leche también. Oiches, non sei se algunha vez probaches o falso turrón como o que estamos facendo hoxe aquí. Turrón de arroz con leite. Pues no lo he probado, pero tiene una pinta exquisita. Gracias. Eu vou ser o primeiro en roubar, ya Begoña, vou ser o primeiro do programa. Bueno, Esperanza, por 50 euriños, que mondas lle bota Lucía ao seu arroz con leite? Pues naranja y limón. Moi ben, 50 euriños que marchan para o Bierzo. Un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Muchísimas gracias al programa. Veña, gracias, chao. Bien, Chao, adiós. hasta logo. Creo que teño que ir falar co público, deixesme. Por supuesto. Sí, por veña. Falar co público do Voltas co Prato. Arranco. Agora é o aplauso que vos decía antes que te... Aí está. Vamos falar con Rafael de Narón, que está hoxe aquí con nós. A ver, querido, Cuéntame. como estás? Muy bien, muy bien. Eu tencho que dar as gracias porque, gracias a ti, están facendo un dos meus postres favoritos. Porque é unha das cousas que máis me gusta do mundo mundial. Pero estou moi sorprendido tanto polo falso turrón de Begoña como pola tartaleta esa que vai facer Lucía. Como estará a tartaleta? Pero, bueno, teñen boa pinta os dous, Estame chamando o forno. Estate chamando. Estame chamando o forno. En 2 minutos vas probar. Sí, señor. No hai Un aplauso para Rafael, que está con nós, con a Voltas co Prato. Veña! A ver, Lucía, quero ver esa... ¡Oh! Esa tartaleta. Abre. Ah, xa tes aí. Tela aquí. Vale. Foi a máxia completa da televisión, non tuve nin que abrir o forno. Increíble. Que pasada. Que che parece? Pois pareceme moi chula. Sabes? Porque ademais sabes que é o que ten de bo? Que non é perfecta, porque eu imaginaba na miña cabeza que iba a ser perfecta e mola máis así. A perfección xa non está de No, moda. gústame. A arruga é bella. Sí, Isto sí. está, eu penso que para... Isto Está preciosa. Polo nunha cena na casiña e... Está preciosa, sí. Entón agora, Ti por isto no restaurante podes cobrar ben, non? mira como quedou o arroz, Escoitaches. Bueno, a ti fagoche precio. O arroz quedou super chulo. Super chulo. Ola, pero é que ademais o arroz
O sea, quedou super esponxoso. Quedou non sei, cremosiño. cremoso. Sí, sí. Espectacular, Espectacular, Lucía, de verdad. Buah. Ai, como me vou poñer esta noite con todas E as agora- sobras. Mira que truquiño. Ala. Eso é o das... O que... O do té. das infusións. O das infusións. A ver, mostra, que se vexe aí. Fixadevos, a ver se se ve. Xente da casa, quietos. Mira. Pero con Mira, eso, con esto O cañotas das tamén, infusións. o pimentón para o pulpo, Pa todo. quedache perfecto, tamizadiño, distribuído. Que boa idea. Estás cheo de trucos, Biches. Bueno, vamos a dar un aplauso a Lucía Vázquez porque realmente a proposta é maravillosa. Ela é maravillosa e cociña de maravilla. Vas todas preparadas, non? Para levarlo. Ou con Begoña. Veña. Chámote agora. Veña. A ver, Begoña. Pois mira, estou cantando coitelo. Estou cantando coitelo. Eso non se come, non? No, non se come, pero hai que fervelo. Ah, vale, por qué? Porque é importante para cortar que así rómpenos un poquinho mellor. O falso turrón. Sí, bueno, Claro. rompe un pouquinho mellor en teoría. Bueno, aí foi. En teoría. Na Aí vai. práctica... Mira, neste caso adorneiro co que tiña por a casa do ano pasado. Ah, vale. E botaslle un pouco de... Un poquinho de, azúcar de glas, nevado, non? Sí. unha nevarada ahora que estamos en temporada. Ala. Mira, vou poñer a torta inteira aquí. Que guai. A ver se me sale. Opa, moi vou ben. enganchar esta. Ai, Aí. pois imos repartir cartiños con Begoña. Veña, que fai Begoña co arroz con leite? Un falso turrón. Non é turrón, pero é É un falso falso turrón. turrón. Un espectacular falso turrón. 664-4834-9 chamada a voltas co prato e, por suposto, dámoslle un fortísimo aplauso a Begoña Vázquez e o seu falso turrón. E agora sí chegou o momento de que Rafael de Narón se levante e veña a probar. E Lucía, ti tamén podes traer iso. Veña, un aplauso tamén para Rafael. Merece. Ve por aquí. Home, pasa por aí, pasa por detrás de Lucía, ponte aí. Aquí, para probar. Paño aquí na cabeza. Bueno, é o teu momento. Pintazas tiene, Pintazo. El dicía que lle encantaba o arroz con leite, así que temos aquí as dúas propostas, tanto de Lucía como de Begoña. A ver que o que pasa. Vai comezando co de Lucía, veña. Ostras, é un pintazo, Lucía. Bueno, pero de Begoña está fermosísimo, Pero está moi Sí, bonito. pero a Begoña sí digo moitas cousas boas normalmente, así que... A veces, outras non, Lucía, Outras non. Non o creas. Imos a Cambre. Ana, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como cañotas. estás? Pois moi ben, a tal hora estou sentada. Es como lle dixeron a un exxogador do Real Madrid: Isco, que tal andas? E dixo, coas pernas. Claro. Así que, Con que vai andar. máis ou menos igual. Bueno, pois por 50 euriños, que fai Begoña co arroz con leite? Pois o falso turrón. Moi ben, 50 euriños que marcha para Ana de Cambre, que está sentada vendo a voltas co prato de Televisión de Galicia. Mandámosche Moitiñas grazas. un bico moi grande e gracias por chamar, vale? Outro para vos, moi Veña, grande. hasta logo, Hasta chao, logo. chao. Que maravilla, a tal hora sentada, buenísimo. Que probache los dous xa? Sí, que non me duermo. Queres repetir? Non me durmo. Espera. Primeiro varme decir que engaña, despois deixo que repites. Imos alá. Te repito. Dame a mão, Lucía, por favor. A ver, Rafael de Narón. Despois de probar as dúas propostas, que engaña o a voltas co prato do día de hoxe, Lucía ou Begoña? Dous Begoña están ou Lucía? riquísimos, moi buenos. Pero bueno, o chocolate foi... ¡Ay, Begoña Vázquez con ese falso turrón! Ahí está, a victoria de Begoña. Pero bueno, estamos dos ricos, ¿no? Moi ricos, moi Bueno, ricos. muy ricos. Buenísimos muy ricos. están. Ay, Lucía, muchísimas gracias por vir, ¿eh? gracias a vos. Vémonos na próxima. Señoras, señores, mañán volve Xulio, ¿eh? Así que atentos á Televisión de Galicia a partir das 6:30. Vémonos mañán. Queden coa actualidade. Cora Galega. Chao. Hasta mañán.